O Centro de Día de Outes está de aniversario. Cumpre 12 anos dende a súa entrada en funcionamento e hoxe celebrouno de xeito especial, coincidindo ademais coa conmemoración neste 1 de outubro, co Día Internacional das Persoas de Idade. E sobre todo gracias a todas e cada unha das traballadoras, todas e cada un dos usuarios e todos de cada un das familias que pasaron por aquí, que a día de hoxe foron 164 usuarios os que levamos atendido nestes 12 anos. Non quixo perderse tampouco a efeméride o xerente do Consorcio Galego de Servizos de Igualdade e Benestar, Perfecto Rodríguez, quen destacou o bo funcionamento deste equipamento, un dos máis lonxevos da rede de centros de atención aos maiores que xestiona a Xunta de Galicia. Para a Xunta de Galicia, a atención aos maiores é fundamental, é un dos obxectivos fundamentales, é o que lle debemos todos o que somos e, por tanto, agora pois temos que centrar na súa atención. O centro de día é un servicio máis que se presta, neste caso en Outes, temos outros moitos servicios que se prestan casi sempre en colaboración cos propios concellos, porque ao final a tarea de atender os maiores é unha función de todos. Tamén participou no acto o alcalde Manuel González, que aludiu ás necesidades futuras do concello, no que as persoas maiores constitúen a ampla maioría da poboación. Nós neste caso temos infraestructura, temos unha dotación de infraestructura moi importante, mesmo neste centro de día as dúas plantas superiores están baleiras e a disposición de todo aquilo que queira propoñernos o consorcio, e mesmo o antigo colexio novo do Corceiro tamén é unha infraestructura que creemos podría albergar unha residencia de terceira idade. Ademais do persoal do centro e os boa parte dos 30 usuarios que habitualmente empregan as instalacións, no acto déronse cita tamén familiares que quixeron acompañar neste día os seus seres queridos, participando nas diferentes actividades programadas, como unha exposición fotográfica, actuacións musicais e tamén unha merenda.